Na teoría, Industrias González tería ata o 31 de xullo para pagar as indemnizacións e os 2 meses e medio que lles adebeda, así como os atrasos do ano 2009. Pero nin sindicatos nin traballadores se fían, porque non hai garantías de cobro. Bueno, o Crespo conoce moito o Chaca, se lle dá moita solvencia no que poida remontar e ten un montón de clientes e empresarios que lle botarán axudas, pero bueno, eso está ben nun futuro, pero no presente hai que dar unha salida aos 57 traballadores, non? É o alcalde, creendo no que decía Rafa, nas posibilidades e na capacidade de Moncho, tampouco estaba tan enterado do tema como mellor agora quedou un pouco máis enterado. Entonces, antes de sentarse con nós, igual tiña unha idea de como estaba o tema e cal era a situación, e agora cambioulle un pouco e ten outra, porque a situación é a que é. Pola tarde, os sindicatos reuníronse en asemblea cos traballadores que se trasladaron a 7 ata a fábrica para comunicarlle a decisión á empresa de non aceptar os 828.000 euros propostos para as indemnizacións. O peche desta edición, ambas partes seguían negociando.